O Coliseo Noela de Noia acollerá este vindeiro sábado a partir das 8:30 da tarde a estrea do novo espectáculo do director Jorge Gallardo, titulado Sonetos de Sótano. Trátase dun novidoso proxecto audiovisual sobre poesía, pero non será só iso, xa que haberá música en directo e tamén un recital poético a cargo de recoñecidos autores. Vamos facer unha gala moi interesante, vale? Vamos mezclar a arte e a poesía desde un lugar diferente, como digo sempre. Vamos traer un grupo de pandereteiras, o grupo Éborá, que van a abrir a gala, vamos traer a actriz Antía Costas a que veña a facer a presentación toda a gala e podemos disfrutar tanto do recital poético en directo con artistas de renombre, como mencionei antes, e facer a posibilidade de visionar os primeiros episodios, ¿no? Para que a xente se faga unha idea. E vai a ser un estreno que fai aquí, eu creo que vai a ser algo que vai a ter moita difusión a nivel galego, porque ademais el nos estuvo contando que ten diversos contactos e que o está ofrecendo pois a televisión, e a varias produtoras, e que eu creo que vai ter moito éxito. As entradas podense adquirir de xeito anticipado na oficina de turismo situada no edificio do casino, ata o propio sábado, en horario de 12 a 2. A actividade está organizada pola Concellería de Cultura.